O proxecto desta senda peonil naceu co obxectivo de dar resposta ás demandas da cidadanía, unhas demandas nas que se pedía maior seguridade na zona, tanto para os veciños como para os centos de peregrinos que pasan a diario por este tramo. A conselleira de Infraestrutura e Mobilidade quiso achegarse hoxe ata aquí para comprobar de primeira man a evolución dos traballos. Unha bella demanda de mellorar a seguridade viaria que queremos atender, pero tamén que quixemos ter moi en conta que estamos no Camiño de Santiago, no Camiño portugués, e aproveitamos as obras para poñer en valor esa praza ao carón de San Caetano, da capela de San Caetano, porque estamos tamén querendo poñer en valor o propio Xacobeo do ano 2021, que é o máis necesario que nunca. A senda peonil contará cunha longitude de 700 metros, pola marxe esquerda executaránse case 600 metros continuos de senda e pola marxe dereita o que resta en 2 tramos. É unha nova senda cunha zona sardinada tamén para mellorar a integración paisaxística, mellorar a estética, que tamén contribúe a fomentar a seguridade dos usuarios vulnerables, que son os propios veciños, tamén os peregrinos, e tamén para salvar o río executamos unha pasarela metálica e tamén aproveitamos para mellorar unha curva e unha propia intersección. Completaremos as obras cos propios servicios de alumeado, canalizacións dos servicios e, por suposto, co drenaxe de pluviais da propia estrada. As obras da senda peonil puxéronse en marcha o pasado mes de xullo e o obxectivo é que estean rematadas a finais de ano. O orzamento destes traballos ascende a 674.000 euros.